Impresionante. Primeiro porque éramos un grupo de amigos, era un fútbol tercermundista, non había instalaciones, non había medios, non había campos, non había material, e iso era prehistórico, porque entrenábamos, como yo estaba estudiando, ou a maioría estudiábamos, que cualquier parecido cun campo de fútbol, iso é unha utopía. Cualquier parecido, entrenábamos ás 7 da mañán, el campo estaba blanco, a ducha era agua fría, non, congelada, xiada estaba. Torrela, Michel, Gelucho, Barca, Alberto, Chouciño, eu, Argimiro, Paco de Luisa. Sí, más o menos. Somos campeóns de Galicia 59, 60, 60, 61. Como xogabades nesa época para ser subcampeóns? Non me explico, eu eso non me explico. A base de correr, forza física, non había outra solución. Que? Calidade. Eu creo que era o único que tiña un pouco de calidade. Era un tipo a base de forza física e correr, pelear, patada para arriba, non había, é que non había outra solución. Claro, entonces chegamos a primeira eliminatoria, veu o Celta aquí, empatamos a unos, e fomos alá a meternos 5. Claro, estás xogando nun campo de 80 por 50 e te metes en Balaídos un campo de 105 por 70, que eran as medidas daquele momento do Celta, entonces mirabas e non chegabas á portería, los meteron 5. Aquilo foi increíble, non sei que, pero claro, eliminamos equipos como Ferrol, como Lugo, como todos os equipos de Galicia. Non o explico. A eliminatoria, a segunda temporada? A segunda temporada nos pasou o mesmo. E igual outra vez contra o Celta, aquí nos ganaron ali tamén, era increíble. Pero é falar de outro fútbol, eso era. Aquele era un club, nos éramos un grupo de amigos, dirigidos con un señor con moita voluntad, que era como o noso pai, pero a correr, non tocábamos un balón. Todo físico? Todo físico. Non tocábamos un balón porque entrenábamos de noite. A 7:30 da mañán, en Carballo, de noite. Carballo na Corcuña, en Finisterre. Onde entrenabades? Aí, en Campo de Pedras Brancas. Pois era de noite, non había balóns. Entonces, o noso fútbol era de calle, de colegio. Nos colegios, estudiaba nun colegio privado que había en Carballo, Colegio Leus, que foi o origen do Artai. Entonces, tiñan un patio de terra e ali patada, e aí, e os sábados, non había colegio, comprábamos tíamos un balón e íbamos ao campo de fútbol a pedrar en casa da Llora. Pero nós, técnicamente, é increíble. No, despois xoguei un ano en preferente, pero moi pouco. Porque en juvenil xoguei 2 anos porque o primeiro ano de juvenil estuve enfermo. Tuve unha especie de tuberculosis. Entonces, había un chico de Carballo que se chamaba Amadeo que xogaba no Compostela. Compostela foi feito un equipo así de día para mañana, a base de monedas, xente importante, empresarios fuertes, médicos, militares. Este chico Amadeo, que era de Carballo, pois estaba xogando ali. E díxome un día, vou-te levar a prueba, voulle falar de ti para que vengas a prueba. Entón, escolhi na miña maletiña, fui para Santiago con 19, con 20 anos, cheguei ali e dixen, bueno, vas a estar unha semana de prueba. Si lle gustas ao entrenador, quedas, e se non volves para Carballo. O terceiro día xa me firmaron. O entrenador viu unhas cualidades en min innatas, era moi rápido, moi técnico. Eu só xogaba ca dereita. Esta é unha anécdota. Só xogaba ca dereita. Naqueles tempos non tiñas un monitor que te enseñara. Este entrenador, foi xogador do Celta, unha persona que chamábase Yayo, foi xogador do Celta moitos anos. E díxome, ti que zurda, mister, para apoiar. Bueno, pois ti todos os días cando acababas de entrenar, colles o balón
e darlle a izquierda, contra a pared, todos os días 1 hora. Aprendiste. Como que aprendí? Eu era zurdo, é como un champiñón, estaba aí, hasta que salira, eu era zurdo. Bueno, despois cheguei do extremo izquierdo, xoguei do extremo izquierdo, do extremo dereito, e levaba a todos lados. Era zurdo. Entón, todos os días. Entón, foise descubrindo, era zurdo. Imagínate. Despois de Compostela, O Compostela, imagínate, o Compostela xoguei 6 temporadas, fomos campeóns de terceira división. Xogamos o ascenso a segunda. Entón, antiguamente, nas pretemporadas, facíanse partidos amistosos entre un equipo grande e un equipo pequeno. Entón, fomos xogar un torneo a Villa García contra o Pontevedra. O Pontevedra estaba armando un equipo potente para subir a primeira. E fomos xogar un partido amistoso contra o Pontevedra en Villa García. Me xoguei moi ben, vim para a casa, non vino, O lunes pola mañán chámanme das oficinas do Compostela, pasa por aquí urgentemente. As oficinas dinme, mañán pola mañán tens que estar en Pontevedra. En Pontevedra quere te fichar. Facendo trapas de 20 anos, sales de Carballo ca maleta, e o entrenador daquele momento era Marcel Domingo, xogador moi importante, foi porteiro do Atlético de Madrid, internacional por Francia. Pois gustárselle tanto que tes que ir con 20 anos, sin experiencia, sin nada, urgiciante, sin representante, colles un taxi e preséntate na oficina, colles un taxi, preséntame na oficina, e tes un contrato, 100 ou 120.000 pesetas por ano. E fichado, a entrenar. Entón, ese ano do Pontevedra, depois de ascender, como era moi xoven, naquelas os equipos cedían ante outros equipos. Cederome ao equipo de segunda división ao Algeciras. Fui titular indiscutible, xoguei todos os partidos e fui titular indiscutible. Brillos, entonces, como era cedido, chámame o Pontevedra para xogar a Copa do Generalísimo. E vamos xogar ao Bilbao. Entón, depois xoguei todos os partidos amistosos con Pontevedra. Pero aí todo un problema burocrático, entón fichei no Deportivo. Deportivo xogas en primeira división. Sí, uns 11 partidos, que daquela xogar de partidos de primeira división é impresionante, porque ti vas a Wikipedia e miras a plantilla do Deportivo dese ano, 5, 6, 4, 3, non xogan máis partidos. Que xogadores recordas daquela época do Deportivo? Pois mira, ainda teño un que sigo tendo unha relación con el que somos íntimos amigos, Manolete. Pero aquela xogaba Sertuche, íntimo amigo meu, Loureda, por desgracia morreron todos. Aquel porteiro que estuvo no Hércules, non me acordo como se chamaba. Bueno, pero moi ben, foi un ano precioso. Como foi de clasificación? Descendimos a segunda. Sí, pero bueno, foi unha experiencia buenísima. E na primeira división, eso non ten parangón, con nada, O único carballés que xogou no Depor en primeira división? Pois sí, sí. É difícil, É difícil porque son 100 anos, de historia de Bergantiños. E despois do Depor, Despois os meus, cara sur outra vez. a mili, a famosa mili daquela que había que cumplir. Conta como foi ese parón de ir a Ceuta como unha estrella, non? Sí, foi. Parar porque... Foi un parar. Eso que xogaba a segunda división, entonces xogaba, naquel momento, había 2 grupos de segunda división. De segunda división, pois estaba o Granada, estaba o Almería, estaba o Málaga, o sea, un equipo, o Betis, había un equipado, e era a zona sur. Entón, había dúas categorías. Entón, xoguei titular indiscutible, e en Ceuta igual, titular indiscutible, e cando acaba, entonces, en ese momento, estaban seguindo Murcia, pero seguindo a marchas forzadas. Viñeron a Madrid, cando eu viña a Madrid a xogar viñeron aos hoteles, me tiña hecho un contrato para que firmabas e tal, non gusta que acabe nada. Tan pronto acabei, a Murcia directo. 3 anos. Que tal época? Segunda división, non? Segunda división. En Murcia, xa che digo, cando cheguei o primeiro ano a Murcia, quedei asustado.
asustado. Xogadores do Madrid, do Barcelona, do Sevilla, do Atlético de Madrid, pero con non presé. E dixo, que fai eu aquí? Primer partido titular xa. Sei que, entendes, que... Pero bueno, moi ben. Moi ben, por máis é un equipo con moita solera. Un Muxera ten unha solera, por aí pasaron os mellores entrenadores do mundo, Eu xoguei con xogadores moi bons, Venga, 3. E no Deportivo, como xogadores de equipo Atlético Loureda. E no Pontevedra, había xogadores, estaba Neme, Fuertes, moi ben. E no Murcia había un xogador do Madrid, Nata. Depois tuve un fillo xogando no Málaga. Un xogador con unha categoría, con unha clase impresionante. Pero, No persoal, antes... pois, no personal, sigo tendo relacións con compañeiros. Mira, na Coruña teño a Manolete, en Pontevedra teño 2 ou 3, un é Fuertes, que veranea aí todos os anos, todos os meses de agosto ven aí e vamos a vernos. En Murcinda teño amigos, de verdad. Sí, é unha profesión que te axuda moito. Eu fui un profesor no instituto, cambín pa aquí, pa Carballo, fui un profesor no instituto Alfredo Brañas, de educación física. Con 20 anos, non, con 28, 29, 30 anos, revolucionei a educación física. Eu, naqueles momentos, eu tiña bachiller superior, había empezado unha carreira, non tiña medios para... porque era unha carreira técnica e había que ir a Vigo, e despois saliu unha oportunidade no Alfredo Brañas e fui de profesor de educación física. Cando a educación física era o profesor sentabas aquí de paisano, ala, a correr, saltar. Sin comentar, chego eu con un chándal Adidas, zapatillas Adidas, hai que poñer un pantalón, hai que poñer camisetas, zapatillas, hai que ducharse. Porque foi un cambio brusco, total. Fixo un equipo de chavales no instituto de 16 anos, 15, 16 anos, que son todos hoxe ex-alumnos meus e todos me adoran. E se dixes a xogar ao fútbol, pero vamos, nada de patada para diante. Tu paras o balón, o control, o pasas. Eu basaba todo na técnica. Conceptos básicos, técnica. E foi un revolucionario porque entramos en campeonatos escolares. Naquele momento había uns campeonatos escolares, como hai agora, contra institutos, non? Institutos da Coruña, de Betanzos, de Ferrol, pero por aí. Vou che contar unha anécdota. O primeiro día que chegamos, eu collín as camisetas. Naqueles momentos, as camisetas... eres moi xove. As camisetas, para os equipos profesionales, o lateral dereito 2, o lateral izquierdo 3, o central o 4, o 5, 6, 7, delantero 7, 8, 9, 10 e 11. Chegou, poñía as 12 camisetas encima, cada un que colla que queira. Claro, saíamos xogar ao campo, un que lle gustaba 11 xogaba do lateral dereito, iso xa non se... entende? O que xogaba de delantero centro, pois levaba o 3, e era o 9. Entón a xente miraba, o chegaba, estaban acostumbrados a... chegaba a pelota e pumba para arriba, e dicían, non, cando chega a pelota, la baixas, e ya pasas. E se non queres perder, xógala para atrás. Pois iso non se discute, verdad? Pois te imagínate o adelantado que iba, o adelantado que iba. Claro, supoño que será algo bonito. Supoño que será algo bonito. Así é o teu amigo, non? Somos amigos e veciños de toda a vida. Eu vivo aquí e a fábrica Calvo estaba enfrente. Tens algún recordo con él que... Pois mira, nós xogábamos na calle. Entonces, este é a calle da Saúde, e a fábrica antigua, a primitiva, está aí, nesa valla. Entón había unha muralla, e as pelotas eran de goma e iban todas para a fábrica. Entón eu, como era o único que conocía a familia, o pai chamábase Luís, e dicía, don Luís, caí unha pelota. La pasa, venga. Sí, xa veciños e amigos de toda a vida. Xa, además, unha relación moi boa.